A plataforma galega Vivenda Xa naceu hai pouco máis dun ano. Hoxe chegaron a Vila García para poñer o foco nas vilas de tamaño medio do país porque a crise da vivenda non só afecta ás grandes cidades. Explican que municipios como este están sufrindo o problema coa mesma intensidade. Decidimos comezar por Vila García porque é unha das vilas, de máis entidade fora do que é as cidades, e ademais tendo en conta que é un concello gobernado polo alcalde que resulta ser o presidente da Federación Galega de Municipios, e pensamos que fai falta dar este toque de atención e que se tomen medidas que son simples, que se poden tomar desde a administración local. Entre as medidas que propoñen, a suba do IBI ás vivendas baleiras, a solicitude á Xunta da declaración de zona tensionada ou máis control sobre as vivendas de uso turístico. Moita xente ten vivendas turísticas e é unha forma de ingresos, non estamos en contra de que existan, é un sector que xa está aí, pero entendemos que ten que haber un control, non poden proliferar de calquera maneira, teñen que cumprir unha serie de normas, non? E en tal caso pensamos que non se debe fomentar a súa proliferación, senón o seu control. Tamén demandan mobilizar máis solo para a vivenda pública real. Pensamos que debe haber máis, non é só unha cuestión de cantidade, senón de cualidade. Son vivendas públicas que nós queremos que sexan públicas sempre, non que aos anos poidan volver ao mercado e entrar na roda especulativa de novo, e tamén pensamos que teñen que ser uns prezos que a xente pode asumir. Tras a concentración, a plataforma presentou no rexistro unha proposta de moción coas súas demandas.